Non o sei, pregúntalle ao polbo Octopus, que vive na cova que hai detrás do banco de coral. Se cadra, el ten a resposta. O pixar que Ulises topou a cova era tan escura que case non se vía nada. Pero de súpeto, no medio da escuridade, atopouse con dous osos grandes que o miraban. Estaba agardándote. As ondas contáronme a túa historia. Escoita o meu consello. Revela a cada peixe unha das túas brillantes escamas. Entón, aínda que xa non sexas o peixe máis fermoso do océano, volverás a estar moi contento. Pero cando o peixe arcoíris quiso contestarlle, Octopus xa desaparecera. Que regale as miñas escamas, as miñas preciosas escamas brillantes? Non, de ningunha maneira. Como podería ser feliz sin elas? De súpeto sintió que alguén lle rozaba suavemente cunha aleta. Era outra vez o peixiño azul. Peixe arcoíris, por favor, non sexas malo. Dáme unha das túas escamas brillantes, aínda que sexa moi, moi, moi pequeniña. O peixe arcoíris dubidou por un momento. Se lle dou unha escama brillante moi pequeniña, pensou, seguro que non o botarei de menos. Con moito cuidado para non facerse dano, o peixe arcodabella arrancouse do seu traxe a escama brillante máis pequena de todas. Toma, regálochala, pero xa non me pidáis máis, eh? Moitísimas grazas. Contestou o peixiño azul todo de alegría. Que bo eres, peixe arcoíris. O peixe arcoíris se sentía moi raro. Seguiu coa mirada ao peixiño azul durante un bo intre, vendo como se afastaba facendo zig-zag e deslizándose como un raio na auga, coa súa escama brillante. Ao cabo dun intre, o peixe arcoíris viuse rodeado de moitos outros peixes que tamén querían que el lles regalase unha escama brillante. E quen o iba a dicir? Arcoíris repartiu xa súas escamas entre todos os peixes. Cada vez está máis contento. Canto máis brillaba a auga ao seu arredor, máis feliz se sentía entre os demais peces. Ao final só quedou cunha escama brillante para el. Regalara a todas as demais, era feliz, tan feliz como xamais o era. Ven, peixe arco da vela. Ven a xogar connosco. Agora mesmo vou. Contestoulle o peixe arcoíris e fouse contentísimo cos seus novos a xogar cos seus novos amigos.